Hola, ¿qué tal? Bueno, pues empezamos un pequeño monográfico con cosas que hemos doblado en gallego, de acordo? Que xa sabedes, o único que tedes que facer é nas plataformas pertinentes, pois darlle o botonciño da configuración, escoller o idioma galego ou os subtítulos en galego tamén, e aí tedes todo o que estamos facendo desde hai máis de 3 anos. Van ser xors cortiños, pero con moita chicha, e así tamén promocionamos un pouco pois tanto o que facemos en Galicia pras plataformas, tamén algo do noso idioma, de acordo? E hoxe empezamos cunha serie española, doblada en galego, en Vigo, en Iberolusa, que se chama Os Farad, Los Farad. Aquí abajo tenéis la carátula, la pegatina, bueno, unha serie moi recomendable, a verdade que a min sorprendeume, dirixida e adaptada por min, feita en Iberolusa en Vigo, teño aquí a chuleta, por eso vou mirar pa aquí. Pois nos papéis protagonistas está Dani Lema facendo a Miguel Herrán, está Tamara Pérez facendo a Susana Baitúa, Matías Brea, boísimo papel que fixo dobrando a Pedro Casablanc, máis xente, Alfonso Gil, Ana Lemos, Juan Miranda, eu, Paco Barreiro, Miguel Bianchi, Gonzalo Failde, Chema Gajino, Alfonso Agra, todos estes participaron nesa serie. Está moi ben, así que recoméndovola. Creo que agora mesmo está a primeira tempada en Amazon Prime. Xa sabedes, Os Farad, Los Farad, en galego, Amazon Prime, doblada en Vigo. Dádelle a configuración e non podía faltar suscribíos, comentad, compartid, suscribidevos, comentade, compartid estes vídeos, dadelle a campaniña, adiante, a ver todas estas producións que facemos aquí en Galicia, en Vigo en concreto, tanto para Amazon, para Netflix e para outras plataformas. Xa vos irei informando. Veña, vémonos, chao, chao.